Operación pijama de corazón, zapatillas violeta, bata de lunares. Podeme axudar? Preguntou León. Xa veremos, respondiu a voz. Mantemos o contacto. León colgou ao escoitar o ton de liña libre. Non lle gustou ter tratos cunha voz descoñecida, nin andar xogando a andar por fora do goberno amarelo. Aínda sabendo que eles mataran a súa muller, sentíase agradecido de seguir mantendo a súa vida. Sen erguerse do sillón, volviu marcar. Chamou ao traballo para dicir que non iría traballar. Non era o correcto, pero precisaba tempo para labrar un xabre no que asentar a súa felicidade. Sabía que en minutos habería unha chamada de volta que lle pediría explicacións, chamada que non pensaba responder. O teléfono soou insistentemente durante uns 15 minutos ata que chegou a criada de facer os recados e o descolgou sen preguntar. «Sí?» dixo a criada. «Quen é vostede?» preguntou a voz metálica. «Desculpe, que quere?» dixo a criada a berros. «Que pasa? Que berros son eses?» preguntou León saindo do salón. «Uns que non teñen máis que facer que andar molestando as familias decentes», respondiu a criada mentras colgaba o teléfono. León tratou de disimular a punzada no corazón que lle supoñía, quizáis, acabar de perder a última oportunidade de recuperar a muller, volvéndose meter no salón. Cas cortinas pechadas e na oscuridade, rezou para que o teléfono volvera a soar. E soou. «León, que é iso de que non ves traballar? Tiñasnos que avisar con máis antelación, hoxe contábamos contigo», rosmoulle o xefe. León escoitou a bronca con certa distancia. Sabía de sobra que nin era imprescindible nin ia pasar nada por non ir traballar se o apuraban ningún día. Alonxou o auricular da orella o suficiente para que non lle molestasen os berros. Pero só necesario para adiviñar cando tiña que facer un rosmado de sumisión. Non durou moito. Rematou cando o xefe cansou de venderlle o favor de darlle un día libre polo falecemento da súa muller, aínda que agora xa non se lle poidese facer nada á pobre muller. Colgou. «Acaban de botar este sobre polo buzón da porta. Non dei chegado para ver quen foi», dixo a criada con voz de que non apurara porque non lle tiña nin o máis mínimo interese. Deixoulle arriba da mesiña de centro e marchou deixando a porta aberta, cousa que molestou sobremaneira a León. A muller entrara sen chamar e deixaba a porta aberta. Pensaba. A paranoia dicíalle que quería saber. Erguiuse, colleu a carta primeiro e con ela na man foi cara á porta. Abriuna pensando en descubrir a criada detrás. Non estaba. A muller non tiña nin o máis mínimo interese en saber da vida do seu xefe, nin en cartas en remitente, nin en chamadas de chiste. Pechou a porta e abriu a carta. Dentro había unha tarxeta parecida a que lle dera o gardacostas na casa da secretaria da súa muller. O primeiro pensou que era a mesma. Non memorizara o número, pero os teléfonos parecíanse todos. Rompiu en anacos e tirouna na papeleira. Despois colliu a chaqueta para darlle á criada para que levase o tinte. Ao collela, a tarxeta que lle dera o gardacostas caiu no chan. Mirouna sen moito entusiasmo. «Onde está o fiso?» preguntaba nervioso mentras se movía sen lóxica por toda a casa buscando con desesperación unha cinta de pegar que lle permitise recompoñer a tarxeta destruída. De súpeto deixou a busca e volviu ao salón. Baleirou o contido da papeleira enriba da meseta de centro, mezclando os anacos que antes estaban por enriba facilmente recoñecibles co lixo do día anterior que a criada non recollera. Estirou a mezcla nervioso buscando anacos brancos que cadrasen. «O fiso, aparece ou que?» berrou. A criada non lle respondiu. Andaba pola cociña poñendo as cousas no frigorífico antes de que se perdesen. De todos os xeitos, non pensaba que un home feito a dereito precisase da súa axuda para semellante tarefa. «O fiso!» ordeou. Desta vez sí que lle fixo caso. Era a primeira vez desde que traballaba naquela casa que lle escoitara pedir algo con tal interese que até parecía real. «Non é fiso, atopei isto entre as cousas da nena», dixo dándolle un bote de cola branca. «Non sei se lle vale». León colleu-no sen mirala. A ela extrañoulle a ansia por remexer no lixo e botou contas do caros que lle saían no seu traballo os caprichos dos xefes. Acabouse.